O polvo véndese ben en Porto do Son, aínda que hai profesionais que xa non están a coller o tope. Os exemplares máis pequenos rondan os 10 euros o kilo en lonxa, mentres que os grandes están nos 14. A proposta foi aprobada por 14 votos a favor de PSOE e PP, 2 en contra do BNG e unha abstención de Boiro Novo. Tamén se fixaron os festivos locais do 2027 por unanimidade. Serán o 16 de xullo, Día do Carme, e o 31 de agosto, San Ramón. Estamos nas primeiras semanas, entonces estiveron pescando bastante ben, bastante aceptable. E os precios do pulpo tamén están sendo moi bons. Agora xa non empezan a non colleren os topes, a fallarlles algo, pero bueno, como o precio é bo, bueno, pois van capeando. O mes de xullo arrancou cunha boa nova para os profesionais do mar. Reabría a campaña do polvo. Van case 4 semanas de traballo nas que os traballadores que capturan o rei do cefalópodo non están a obter os resultados agardados. Eso ou menos foi moi similar ao ano pasado. Os primeiros días pois estiveron collendo algúns o tope, outros non o colleron, pero bueno, eso pasa tamén todos os anos. Pero estas 2 ou 3 semanas, bueno, pois máis ou menos pescaron bastante ben. Agora xa lle empeza a fallar, pero eso suele pasar todos os anos. E despois hasta que entra, que aí en setembro, outubro, é cando volve a aparecer. Pero bueno, de principio é unha cousa similar ao ano pasado. Nestas últimas xornadas as capturas están a diminuir, pero apunta que... O que pasa é que se queixaban de que lles viña moito roto. E entón o roto ten o problema de que vale menos. Pero o tamaño ben, eu creo que ben. Ademais afirma que está a ter un bo tamaño. Está desde 10 e pico o pequeno a 14 euros, ou 14 e pico grande. Polo que sinala que o mellor da campaña polo momento están a ser os prezos do polvo nas poxas. Perspectivas máis ou menos como ano pasado. Penso eu que agora, bueno, pois o que pasa é que o tempo tamén está estando moi bo, entonces deixalles traballar máis nas terras e tal, pero que a máis non vai a ir. Normalmente cando abres colles máis, despois cada vez que vas quitando, pois é como todo, vai a menos. A lonxa de Porto do Son vendeu no que vai de campaña 5.165 kilos de polvo que cheraron 58.080 euros. Cantidades inferiores a registradas no 2025, cando se comercializaron 10.210 kilos por 123.200 euros no que vai de campaña.